Que foi de Manuel, o protagonista da nosa primeira historia? Vendo traballar a súa nai e os seus irmáns, Manuel comproba que a pesar dos 16 anos que botou fora, a vida na súa terra non cambiou para mellor. Nada no mundo que deixou ao outro lado do Atlántico ten o seu espello na sociedade galega. Un mundo separa as dúas realidades. Este é un país empobrecido e alá hai esperanza e oportunidades. Manuel ten a decisión tomada. Volve a Arxentina. Reparte os cartos que ten aforrados entre os seus irmáns e, por segunda vez, despídese de súa nai. O seu futuro, como o de moitos galegos, non está na nosa terra. Esta é a avenida 9 de Xullo de Bos Aires, que con 140 metros presume de ser unha das máis anchas do mundo. Arxentina, Cuba ou Venezuela foron lugares nos que os galegos buscaron unha terra de promisión. Algúns obtiveron riquezas, outros simplemente traballo e moitas penalidades. Podemos falar entón do éxito da emigración. Deixar a casa e a familia págase con cartos. Da utilidade dos cartos dos emigrantes imos falar na nosa próxima historia. Xoán e Xesús García Naveira naceron no seo dunha modesta familia labrega. De ben nenos quedaron órfos de pai e tiveron que deixar a escola para atender os traballos da casa. A penuria económica levaría os irmáns a emigrar a Arxentina, onde conseguiron riqueza e posición. Xa con diñeiro aproveitaron para viaxar e coñecer lugares e culturas moi diversas e un día regresaron da Arxentina. Os irmáns García Naveira, que tiveron éxito e fixeron cartos na emigración, non esqueceron o seu lugar de nacemento. Quixeron investir parte das súas ganancias en axudar a mellorar a calidade de vida dos seus paisanos máis desfavorecidos. Por exemplo, construindo este lavadoiro público e cuberto, aquí no barrio das Cascas, en Betanzos. Esta construción amosa a sensibilidade dos irmáns, que fixeron esta obra para que as mulleres non tivesen que lavar a intemperie. Tamén fundaron un asilo en 1912 e unhas escolas en 1914, entre outros proxectos sociais. Pero a mente soñadora de Xoán García Naveira quixo amosarlles aos betanceiros algunha das maravillas que coñeceu nas súas viaxes. Estaba a nacer un proxecto de soño, o Pasatempo. Hoxe en día apenas se conserva unha 10ª parte da extensión orixinal do Parque do Pasatempo. Ocupaba unha superficie de 90.000 metros cadrados, o equivalente a 4 veces o terreo que ocupa a Catedral de Santiago. Nas xunqueiras do Carregal, Xoán García Naveira foi comprando e permutando terras para incluílas no complexo do Pasatempo, ata alcanzar os citados 90.000 metros. Alí estaban representados lugares de conto, como Exipto coas súas pirámides e o Canal de Suez, a Arxentina, ou medios de transporte como o aeroplano, o dirixible ou o funicular, animais exóticos como o león, o elefante ou os hipopótamos, e un xardín botánico con especies dos 5 continentes. Quizais, por todo isto, a mellor definición do Pasatempo deuna Luis Seoane, que dixo que era un parque enciclopédico con fins didácticos. Xoán, aproveitando a visita do seu irmán Xesús, vaille ensinar o estado da súa obra máis querida, o Parque do Pasatempo. Hoxe non é día de visita e poden camiñar polo complexo de maneira máis doada. O Pasatempo xa leva máis de 15 anos en construcción, pero é un proxecto de longa duración e vai medrando ano a ano e incorporando novas atraccións e espazos. Xoán García Naveira ten no Pasatempo a ilusión diaria de levar a cabo un proxecto que vai máis aló do capricho dun indiano. Coa recadación da entrada e a venda de postais fotográficas do parque, obtéñense os fondos para desenvolver outros proxectos asistenciais. Por exemplo, servirán para axudar a manter o asilo. Ademais, nas obras de construcción do Pasatempo, dáse traballo a persoas imposibles. En 1933 morre Xoán García Naveira, o home que soñou o Pasatempo, pero o seu proxecto seguiu en pé. Despois, chegarían anos de esquecemento e abandono, felizmente superados pro inclasificable Parque do Pasatempo,
que hoxe se pode visitar na cidade de Betanzos. Hoxe en Betanzos, os irmáns García Naveira son motivo de orgullo e os betanceiros lémbranos con agradecemento. Houve unha achega incontable que veu da emigración. As novas ideas aprendidas polos emigrantes en sociedades urbanas e que logo se espallarían polo mundo rural galego. Por exemplo, as escolas de emigrantes, que tiñan un programa pedagóxico moi avanzado na procura de forxar bons cidadáns. Por iso, foron un alicerce na modernización sociopolítica de Galicia. O proceso innovador e dinamizador que viviu Galicia social, política e culturalmente entre o final do século XIX e a Guerra Civil non pode ser entendido sen os recursos e influencias chegados desde a emigración galega. Aínda que algúns quixeron amosar o seu éxito, erguendo grandes edificios que foron coñecidos como as casas de indianos, tamén houve outros emigrantes que quixeron axudar a mellorar as condicións de vida dos seus lugares de orixe e fixeron fundacións públicas como escolas, asilos ou centros asistenciais. Así é todo, respecto ao impacto económico da emigración, non se debe magnificar a súa influencia. O diñeiro chegado de América serviu para axudar ao sustento familiar e a merca de terras principalmente. Eses cartos non foron comúnmente investidos na modernización económica do país. Este é o anteproxecto do Centro Galego de Bosaires aprobado en 1931. Como poden comprobar, dunha magnitude que xa indica o que vai ser este edificio. Moito máis ca un lugar de reunión dos emigrantes galegos en Bosaires. Pero, como foi posible que se construíse este lugar? Detrás del estaba só a necesidade de asistencia médica e social ou había outras razóns que impulsaron os emigrantes galegos a investir aquí unha parte moi importante do que gañaban? A cidade de Bosaires acolleu entre o 24 e o 31 de xullo de 1956 o primeiro Congreso da Emigración. Celebrouse nesa data para conmemorar o centenario do acto político e literario coñecido como o Banquete de Conxo. Foi unha iniciativa do Consello de Galiza e das colectividades de emigrantes e de exiliados en América. Significou a primeira achega para o estudo sistemático do fenómeno da emigración galega. Intelectuais e emigrantes debateron ao longo destes días os principais aspectos e a problemática da emigración. Estamos na planta de maternidade do Hospital do Centro Galego de Bosaires. Aquí seguen nacendo hoxe nenos e nenas descendentes daqueles emigrantes pioneiros. Moitos daqueles emigrantes galegos xa morreron, pero os que viven seguen vindo por aquí porque neste centro atopan alivio e non só para as súas enfermidades. Este centro é un refuxio espiritual para moitos deles, porque aquí, aínda hoxe, ser galego ten un significado moi especial. Na primeira historia de hoxe, falámosles dos emigrantes que marcharon e que por unha outra razón non volveron. Nesta segunda historia, contamos o caso de dous irmáns de Betanzos que, despois de facer fortuna ao outro lado do mundo, decidiron volver e intentaron mellorar a vida na súa vila. E na última historia, imos deixar Bosaires para contar como a bandeira, o himno e a Academia Galega tiveron a súa orixe, curiosamente, fora de Galicia. Xosé Fontenla Leal é un impresor nado en Ferrol que chegou a Cuba cos seus pais. En 1886 fundou, xunto con Secundino Cora, a publicación mensual Revista de Galicia. É un home moi implicado e traballador incansable a prol da galeguidade, que mesmo chegou a ser bibliotecario da sección de instrucción do Centro Galego. Fontenla é un destacado bibliófilo e chegou a reunir unha biblioteca de máis de 3.000 volúmenes. El foi o motor que lle deu pulo á iniciativa a prol da Academia. Para levar adiante este proxecto contou coa colaboración dun gran home das letras galegas, Manuel Curros Enríquez, que foi quen presidiu a asociación iniciadora e protectora da Real Academia Galega. Así, o 12 de outubro de 1905 presentáronse os estatutos no Goberno Civil para a súa aprobación polo Ministerio de Instrucción Pública.